A Fundación Beniños resultou a adxudicataria para os vindeiros 4 anos do Programa de Atención Familiar a Menores que o Concello de Pontevedra desenvolve a través dos servizos sociais. Este programa traballa con familias desestructuradas con risco de desprotección e na prevención en materia de absentismo escolar. A selección e seguimento dos menores atendidos chega dos propios servizos sociais, dos centros educativos e de saúde e de centros de menores ou dos xulgados. Entón, bueno, quer decir que isto normalmente é unha materia que pasa desapercibida, non? Pero que eso incide de maneira sustancial nesos colectivos que o pasan moito peor, tanto nas circunstancias actuais de crisis como en situacións normais, non? Pois ao tratarse de familias cun elevado índice de desestructuración. O programa estará dotado cun orzamento de preto de 370.000 euros para os 4 anos. O equipo multidisciplinar que atenderá os casos estará formado por un educador social, un traballador social e un psicólogo, que traballarán a tempo completo. Dende o Concello lembrouse que no 2017 se traballou con 56 familias, atendendo a 85 rapaces, e os resultados foron na súa maioría satisfactorios.